26 euros as dúas. 26 euros as dúas e media. Son 5 e un 6 chourizos envasados ao vacío. Hai empates de 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ali, 16. Sí, 16. 15 euros ali, 15 euros son e media, 15 euros as dúas, 15 euros as dúas e media. E 15 euros aí ao fondo as tres. Señoras e señores, Vouche dicir a verdade, podes falar en galego, é a túa identidade, por iso debes facelo, por iso debes facelo, por iso debes facelo. Vouche dicir a verdade, podes falar en galego,